María, hai moitas lendas, moitas historias en Galicia, non? Tamén din que, que é terra de, de eso, de lendas, de historias, de, de misterios. Pois e, sí. E o de hoxe, eh, eu estive botando unha llada, e eh, podo che decir que moitos deles non os coñezo. A ver, eh, o libro titulase mito, bueno, hai edición en galego e edición en castelán, mitos e lendas da Galicia máxica, de José Luis Casteleiro Santos, con ilustracións de Carlos Sardiña. A ver, a mitoloxía galega bebe Sempre bebeu de moitas fontes, non? De moitas mm, tradicións, eh, da clásica, da nórdica e temos un pouco un pouco de mestura. Digo da clásica no sentido de que per, eh personaxes da mitoloxía clásica pois pues, aparecen en algún momento, por exemplo, en Galicia, Hércules, Como pode ser Hércules, Hércules bueno, pues una, ser. este libriño que fai eh moi moi resumido, porque son moi básicas eh, da cabida un pouco a esas lendas, non unha delas pois pues, é precisamente Hércules e Xerión. Eh, pero tamén é certo que hai algunhas que sí que son máis daqui, porque o, as covas do rei Cintolo... Que non as conhece, sí que, te, que non moi escrito claro, falar delas, non? Eh, efectivamente, ¿no? e aquí nos conta un pouco pois, pues, esa historia. Xa o sea, te digo, unha cousa moi básica, pero aparecen pois, pues, aparece Galaz, o Santo Grial, eh, simplemente sitúan aquí moitas desas... Digamos que teñen a equivalencia, decir, noutras culturas hai a equivalencia destos personaxes ou deste deste tipo de lendas, non? Uh -huh. Entón aquí o que fixeron pois foi recopilar e ilustrar así dun xeito moi sencillo, pois algúnas destas son principais e eh, ademais sitúate eh, na Na lenda, cos personaxes, no no lugar, os personaxes en que consiste. Non temos por que ler moito máis si que si, neste neste libro, pero se si queremos indagar en outras, pois pues, buscaremos outra outro Era, tipo de claro, publicación. Era claro que digo que o mellor eh é que mesturón un pouco eso desde pois pues, eh, o que falábamos, Galaz ou Hércules que non son personaxes mitolóxicos propios, propios daqui, de de Galicia, pois, pero que pois co, por exemplo situa... con ese rei Cintolo ou Colinaxe dos Mariño sí, que era uh -huh. de Vilaxoán, pero Xuán, sitúa en Arousa, eh, nesta nesta terra. Mira, por o que estou pensando, claro, decimos é pa maiores, pero creo que É eh, un que... pouco para todos, e vale vale para tamén todos. para rapaces porque xa che digo unha cousa moi básica, moi fácil de ler incluso para xente de fora, para levar un pouco un recordo de sí, desa, un recordo de, de Galicia, de un, un recordo distinto e eh, eh, que os sitúa en estos mitos e leyendas que tan populares son na nosa terra. Pois pues, xa saben, un pouquiño de esos misterios.